ay da guía de mariñeiros, Nosa Señora da guía, ay da guía de mariñeiros, guía da miña cuadrilla toda de mozos solteiros, toda de mozos solteiros, ay la lelo, ay la lo. Si vas a un carril o mesmo chegar, verás cortegada deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Teño un amor mariñeiro, ay bonito como unha rosa. Teño un amor mariñeiro, ay bonito como unha rosa. Teño medo que mo quite, alguna nena envidiosa. Alguna nena envidiosa, ay la lelo, ay la lo. Si vas a carril o mesmo chegar, verás cortegada deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Encarrica sobre o pai, ai encarric quero casare. Encarrica sobre o pai, ai encarric quero casare. Moito me gustan as mozas, que son da beira do mare. Que son da beira do mare, ai la lelo, ai la lo. Vas a carril o mesmo chegar, verás cortegada deitada no mar, ollando por el ar. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Vamos mariñeiros, nos botes de vela. Hola, hola. Sí. Ahora sí.
Veciños e veciñas desta cidade de Caselas, bos días e sexan benvidos e benvidas nesta mañá de domingo das festas do Cristo do noso tradicional e agradado acto de homenaxe aos nosos salcedenses distinguidas e distinguidos no marco das nosas festas do Cristo das Angurias deste 2021. Acabamos de escoitar e gozar da peza Xente con Historia de Juan Lois Dieguez, creado para este tradicional acto interpretado desta maneira tan bela polo quinteto de vento da nosa Banda Cultural de Salceda, a quen agradecemos a súa música.
Seguimos alerta coas circunstancias tan especiais que vamos vindo hai xa máis de un ano, pero coa ilusión e o ánimo de superarnos e recuperarnos o antes posible, tendo sempre en conta no noso corazón a quen sufriu algunha perda e na nosa mente a cautela, intelixencia e respeto para colaborar na superación final. O Concello de Salceda, a Corporación Municipal, a Alcaldía e a Consellería de Cultura e Festas quere, mediante este encontro, ofrecer os seus respetos e manifestar a nosa admiración e recoñecemento a estas persoas que se distinguiron ao longo de tantos anos no progreso e desenvolvemento económico e empresarial da nosa vila, creando riqueza e para esta vila tamén proporcionarlle servizos e comodidades á súa veciñanza, sendo exemplo de superación, esforzo e iniciativa. Hoxe, os protagonistas son Leonisia Pérez Varela, Adoración Besada Diz e Serafín Otero Sobrino. E para entrar en materia, demos, en primeiro lugar, a palabra á persoa responsable da Consellería de Cultura e Festas do noso Concello, o concelleiro Álex Rodríguez Canosa. Cando queiras. Tócame baixalo, que os que somos pequenos. Sí, simple. Bos días a todos, a todas, veciños, veciñas, visitantes. Nesta fresquiña mañá, parece que o tempo e o calor nos deu unha tregua. Quero darvos a benvida a este acto, no que un ano máis estamos a homenaxear a estas tres extraordinarias persoas. En primeiro lugar, quero darlle as gracias un ano máis á Banda de Música Cultural de Salceda e ao seu director Juan Luis Dieguez por acompañarnos aquí neste acto. Este ano, un ano máis nun formato reducido, pero a banda sempre está nas festas do Cristo e sempre están presentes para acompañarnos ca súa magnífica música. E en especial, os músicos, este quinteto de evento que nos acompaña, que son Noa, Diego, Raquel, Miguel e Karina. Así que, primeiro, a verdade é que pediríamos un aplauso moi forte para eles. E continuando cos agradecementos, hoxe toca a min agradecer moitas cosas, a verdade. En principio, agradecer a toda a xente que fixe posible que estes días de festa, estes días destas festas especiais, fosen un éxito. En primeiro lugar, os empregados municipais, por toda a axuda, por todo o traballo que fan, para que durante estes días todo este a punto e os veciños e as veciñas poidamos disfrutalo. Como non, os compañeros do Goberno, por toda a axuda que prestades e que é necesaria, porque senón é imposible. E, como non, tamén a todas as persoas voluntarias que sempre están aí, sempre en todos os actos que facemos para botar unha man. E, en especial, dentro deste voluntariado, a Agrupación de Voluntarios e Voluntarias de Protección Civil de Salceda. Sempre é un placer traballar con vos e sabemos que sempre estades aí para o que faga falla. Así que sí que vos pido ahora o segundo aplauso do día, que sexa, por favor, para eles. E, como non, para toda a veciñanza que participou nas actividades, que está participando nas actividades e que está facendo unha mostra de compromiso, unha mostra de respeto e unha mostra de exemplaridade, respetando as normas, respetando os distanciamentos que temos que cumprir para que todo sea un éxito, para que se poida celebrar, sobre todo, con seguridade e con saúde. O pobo de Salceda, a verdade é que dende o comezo do confinamento da pandemia foi exemplo de bo facer, e está sendo, e estou seguro de que seguirá facendo. Porque este ano, como dixemos, as festas son distintas, non nos queda outra. O segundo ano que temos que adaptar as festas a esta pandemia
que nos tocou vivir e este momento, non? Unhas festas que, bueno, non son con estes grandes actos multitudinarios como nos gustaba en outras ocasións, pero que están diseñadas para intentar que a veciñanza poida ter polo menos un momentiño de distracción, un momentiño de ledicia e que se poidan disfrutar un pouquiño, non tanto como antes, pero que se poidan disfrutar algo. A verdade é que, bueno, pode parecer unhas festas pequenas, así, pero, bueno, podo vos asegurar que o traballo é brutal. Por lo tanto, tamén, me refería, gracias á axuda de equipos compañeiros do equipo de goberno, protección civil, etc. Moito traballo dan agora, pero, bueno, tamén dá unha satisfacción mellor ver cando todo sale ben, non? Onde, por exemplo, logo dun día caluroso, un día duro, rematar o día nesta praza do Concello, escoitando a maravillosa voz de Guadi Galego e vendo que a veciñanza estaba respetando as normas, estaba disfrutando ao mesmo tempo desta perfecta noite, a verdade é que, bueno, iso creo que compensa todas as horas de traballo que hai que pasar para organizar isto. Onte deron comezo as festas, co Estourazo. Este ano os protagonistas foron os membros da agrupación gaiteira de Salceda polo seu 10º aniversario. Unha homenaxe máis que merecida para todos eles, pero en especial sí que me teño que recordar de súa fundadora e directora, Tere Pérez. Tere apostou dende un principio, e fai 10 anos, pola música tradicional galega, pola nosa identidade, e, como dixeron onte aquí no balcón, conseguiu crear un patrimonio cultural único en Salceda, un patrimonio cultural vivo e que esperemos que perdure moitos anos máis. E, como non, tamén dende un punto de vista persoal, quero e teño que agradecerche todo o que fixeche por Salceda, polo teu povo durante 14 anos, por toda esa axuda que me deche a mí no profesional e no personal, e porque sei que, además, continuarás estando aí para o que fai a falta. Así que sí que volvo a pedir un aplauso tamén para ela. E vamos a ir xa breves, que intento ser breve, pero non hai forma. Porque hoxe os grandes protagonistas non somos nós, senón que son os 3 salcedenses distinguidos, que son Dora, Elisa e Otero. 3 persoas relacionadas co sector da hostelería e o sector do comercio, e que comparten moitas virtudes: traballo, sacrificio, esforzo, emprendemento, e se buscamos sinónimos, os que queirades. Eu creo que sempre nos quedaremos cortos. Emprendemento, pero, sobre todo, a máis importante de todas, son unhas excelentes persoas. Estou moi agradecido aos 3 por aceptar a proposta e estar hoxe aquí. E sei que será un día fermoso tanto para eles e elas como para as súas familias. Dora, moitas gracias por abrirnos as portas da túa casa, pola túa sencillez, pola túa amabilidade. Dora foi quen de emprender, de montar un negocio que hoxe é referente e de deixar un legado aos seus fillos e aos seus netos. E todo iso xunto ao seu amado compañeiro de vida, Tito Valenzuela, do que tamén creo que temos que lembrarnos hoxe. En segundo lugar, Elisa. Sempre escoitei a miña nai falar maravillas dela. Eu non tiña o placer de coñecela. Pero cando estuvimos con ela quedoume claro, porque é unha persoa humilde, unha persoa traballadora, unha persoa que tivo que emigrar e que se esforzou por darlle o mellor á súa familia. Dela tamén quero destacar, aparte, 2 cousas: a súa sencillez e o seu sentido de humor. E Serafín, a verdade é que tiven a grandísima sorte de coñecelo ben de perto, de ser veciño dele e da súa familia, e non me ven á cabeza ningún mal momento. O único, a veces, que xogando dominó discutía un pouco, pero, vamos a perdonar. De feito, incluso, teño que lembrar que tanto Serafín como a súa muller Maruja, en moitos casos, fixeron de coidadores meus e coidáranme moitas veces cando meus pais estaban no hogar. Veciños dos vós, dos que dan todo, e que, quedará patente nas biografías que leremos a continuación. E, ademais, no caso de Serafín, unha persoa moi activa no tecido asociativo de Salceda. Estivo no Caselas, na Comunidade de Montes e mesmo na Comunidade de Veciños, na que debeu ser presidente, creo que polo menos 20 anos. 3 merecidos e merecidas salcedenses distinguidos, xente do común cunha traxectoria impecable e que creo que son un exemplo para todos nós. Por lo tanto, moitas gracias por asistir e ahora sí que vos pido xa o último aplauso do meu turno e que sea para eles 3.
E comecemos, entón, esta homenaxe propiamente dita cunha breve reseña da vida de Leonisia. Leonisia Pérez Álvarez nace o 1 de novembro de 1929 no barrio de Fontán, Parderrubias, no seo dunha familia grande xa que eran 9 irmáns, 4 mulleres e 5 homes. Con 8 anos de idade xa comezou a axudarlle ao seu pai, que ademais de tenda bar tamén tiña unha carpintería e era madeireiro. Axudaba tamén nas típicas labores do agro que se realizaban en calquera casa galega, como atender os animais antes de ir á escola. Elisa tivo unha filla, Angelina, e na actualidade ten 3 netos, 2 homes e unha muller, e 6 bisnetos, 2 nenas e 4 nenos. Lembra como iba co seu pai a Pontareas a buscar tabaco e traían atados en riba da cabeza, xa que a tenda tamén contaba con estanco. Era a típica tenda de ultramarinos de barrio, onde se podían atopar todo tipo de produtos e servían tamén, ás veces, de lugar de reunión da veciñanza. Lembra con ledicia como, de cando en vez, facía unha falcatruada como cando as inxeniou para poder comer unha galiña xa que tiñan que vendelas para comprar peixe, ou como cando, vindo de Bouzavedra coas bolas de pan do Porriño, unha delas xa quedou polo camiño. Ademais, non perdoaba as bromas típicas que se facían o 1 de abril. Leonisia emigrou a Alemanha no ano 1969, xa que a tenda non era tan rendible para poder manter unha familia tan grande. Alí traballou nunha lavandería industrial onde preparaban a roupa para varios hospitais. Traballo que compasinaba coa limpeza nunha tenda de mobles. Mais tarde, tras levar a súa filla, traballou nunha fábrica de metalurxia. Logo de 8 anos, voltou a Parderrubias. Esa se fixo cargo do negocio familiar, que aínda resentaba o seu pai dende o ano 1918. Tras a súa xubilación no ano 1994, o negocio pasou a súa filla e despois desta a súa neta, que o resentaba na actualidade. Para Elisa, pero Elisa non deixou nunca de acudir ao bar, onde diariamente goza xogando a partida e conversando coa clientela. Elisa séntese moi orgullosa de criar e formar unha familia ela soa e de poder darlle todas as oportunidades. Tamén lembra momentos duros, como a Guerra Civil tras o levantamento franquista, cando tentaron levar o seu pai, ou os primeiros días de pandemia da COVID-19. Desde hai 4 anos, Elisa reside na residencia Castrolar, onde viviu o confinamento, pero onde fixo novas amizades e goza charlando cos compañeros e compañeras e coas numerosas visitas que recibe, ou vendo o fútbol, do que é unha grande apaixoada, e por enriba de todo, do Celta de Vigo. O Concelleiro de Cultura, Ale Rodríguez, entrega agasallo a Leonisia. Le damos ahora a palabra a Leonisia. Primeiro vou dar o ramiño de flores para que teña. Deixo por aquí pousado, vale? Bueno, me perdonades pola fase que pode correr a falar porque falo un pouco máis. Primeiramente saludar a alcaldesa que temos aquí presentes. Para min foi un encanto de recordarse de min en ese santo momento, de
invitarme a vir a este precioso sitio que estamos. E de corazón a colaboración que te axudou a traballar neste caso. E vamos poñer algo máis para dar un pouco máis de Quero dar as gracias tamén a quen me axudou vir aquí, a miña jefa de residencia, as miñas compañeiras traballadoras que son unha piña e son un encanto de chavalas, especialmente a miña familia que me estaba escuitando. Algo máis teria que dicir, pero tampouco non quero ser un pouco máis pesada. Gracias de corazón a todo o público que me está escuitando. A continuación, o noso quinteto clásico de evento tráenos o movimento de entrada da danza antiga de Ferenc Farkas. Prosigamos con adoración, a segunda das persoas homenaxeadas nesta mañá. A adoración Besaladiz nace o 20 de maio de 1941 na parroquia de Valdráns, Tui. É a penúltima de 4 irmáns, 3 mulleres e un home. A familia de Dora era unha familia humilde que se dedicaba ao agro, pero que por sorte contaba con terras, polo que nunca pasaron fame e sempre tiveron para comer, aínda iso conlevaba tamén moito traballo. Lembra ter unha infancia moi feliz, era moi boa estudante e gustaría ter continuado os seus estudos, pero a época era a que era e había que axudar na casa. Con 14 anos coñece o seu futuro marido, José Valenzuela Rodríguez, máis coñecido por Tito, o home da súa vida e a súa alma semelga. Casa con 20 anos o 23 de abril de 1961. Dora ten 2 fillos, Manuel e Orlando, que lle deron 3 netas, un neto e 2 bisnetas. Tivo os fillos sendo moi nova e tamén foi avoa con tan só 38 anos.
Xunto ao seu marido, montan o seu primeiro negocio no ano 1964, na tenda bar que tiña o seu sogro, na Taberna Nova, en Soutelo. Era a típica tenda bar onde eles comezaron a vender roupa. Eran moi traballadores. Dora tamén cosía e confeccionaba unha prenda, e Tito repartía queixos por toda a comarca. Sempre foron unhas persoas moi emprendedoras e con moi bo ollo para os negocios. Dora e Tito eran a parella perfecta, tanto no persoal como no profesional. E tal como ela afirma, sempre o levaron moi ben e souberon separar a vida de parella do traballo. O seu primeiro negocio ia moi ben e no ano 1978 abren o seu negocio máis memorable, Muebles Valenzuela. Lembra como o negocio foi indo ben e pouco a pouco foron medrando ata converterse nunha das moblerías máis grandes da nosa contorna. Todo con moito esforzo, traballando os 7 días da semana. Dora lembra que a primeira vez que pecharon un domingo pola tarde foi cando casou o seu fillo Manuel. Hoxe o negocio continúa sendo familiar, resentado polo seu fillo, e onde traballa unha neta súa é parte da familia. O seu outro fillo, Orlando, exerce de xinecólogo e dúas das súas netas tamén continuaron pola rama da medicina. Unha das súas grandes afeccións sempre foi viaxar e, xunto ao seu marido, aproveitaron para percorrer boa parte do mundo. Logo da súa xubilación, Dora disfruta da súa familia, aínda pasa tempo no negocio e unha das súas paixóns e afeccións é a xardinería. Loli Castiñeira, tenente alcaldesa do noso concello, entrega agasallo á adoración. A adoración ten, como non, a palabra para decirnos o que estima oportuno. Bueno, xa tú falaches todo aí. Xa moito máis non hai que falar. O que vostede queira. Como dixeches que empecé a miña vida, máis cerca. A nosa vida foi moi esclava ao principio, porque non había posibles. Marchei pa unha tienda, caseme, e marchei pa a tienda que tiña meu sogro, que era un señor moi competente. Aprendí moitísimo de meu sogro, de Manuel Valenzuela de Sada, Manuel Valenzuela Ledo. Aprendí moitísimo dele porque sempre tiña un carácter precioso, un carácter que me dicía: o cliente hai que agradecerlle todo, porque mira, miña nora, non hai peor cousa, calquer cousa é máis barata que perder un cliente. E eu seguí a tradición de meu sogro. Despois compramos ali uns terreniños, fomos aumentando o negocio. Logo xa viu Manolo, que era un neno, estábamos moi traballador. Dime, Alex, que se queres poñerse no atril, que poda poñerse no atril. Como queira. Bueno. Gracias. Entonces, como é? É así. Manolo foi a nosa man dereita. De pequeniño, desde 13 anos, empezou a montar un tallerciño. Traballaba ali como un... Ainda é traballador hoxe, que iso non para ni un minuto. E despois montou a fábrica e así foi a nosa vida. Traballamos moito. Traballamos 18 horas cada día, pero sempre Tito e eu
sempre, sempre, moi unidiños, facíamos as cousas os dous sin discutir nada, un dicía unha cousa, pois sí, aceptábamos o que dicía outro. E logo Manolo, daquel tallerciño pequeniño, montou a fábrica. E así foi a vida. E eu aos 65 anos retirenme, dixe, non quero traballar máis. Entonces, Manuel e Isabel, a miña nora, colleron o timón e aí están traballando como aluchos, porque a vida é moi difícil. Pasamos uns momentos moi difíciles con esta pandemia, e así foi a miña vida. E nada máis, quero agradecerlle ao excelentísimo ayuntamiento, a corporación e as alcaldesas por acordarse de nós, de Tito, Paurinho e de min. Dolle as gracias. E tamén quero agradecerlle aos meus fillos, netos, que están aí véndome e disfrutando. Os quero moito. Gracias, gracias, gracias. Seguimos entón. Terceira ocasión para gozar da arte musical do noso quinteto de evento, que interpretan agora o movimento de danza lenta da devandita danza antiga de Ferenc Farkas. A seguir,
A terceira persoa que hoxe Salceda de Caselas ten o prazer de homenaxear, Serafín. Serafín Otero Sobrino nace o 20 de agosto de 1937 no barrio de Penela, Cristiñade, concello de Ponteareas. É o segundo de 4 irmáns, 2 homes e 2 mulleres. Tamén en 1937 o seu pai abre a reloxería de Salceda nun pequeno local situado ao comezo da actual Rúa Victoriano Pérez Vidal, onde Serafín comeza a axudarlle aos 12 anos, facéndose cargo do negocio con só 16 anos. Lembra que naquela época vivían na pensión do Souto ou na da señora Irene pola semana e o sábado ían a Cristiñade, primeiro en bicicleta e máis tarde xa en moto. Lembra como os comezos do seu negocio, a mirande parte dos seus traballos eran arranxos de reloxos. Pouco a pouco foi cambiando o negocio, incluindo a xollaría e adaptándose á chegada dos reloxos electrónicos. Serafín foi ademais o encargado de colocar o reloxo na Casa do Concello no ano 1976, na actual Casa de Cultura, sufragado en boa parte por un emigrante na Argentina. Con 20 anos, trasladas a Madrid a realizar o servizo militar en Prados del Rei no Rexemento de Transmisións do Ministerio do Exército, onde aprende a realizar e recibir transmisións en código Morse e, posteriormente, mediante teletipos. Pasa 3 meses en Madrid, para despois ser trasladado á Radio Militar da Coruña, onde realizaba servizo en teletipo da Capitanía. Volve do servizo militar coa idea de reemigrar a Brasil, pero tras comentarlo co seu irmán, este lle comenta que vai ir el ao país americano. Casa o 22 de agosto de 1961 con María Mercedes Pérez Groba, nun luns, e o mesmo día que casaran os seus pais. Xunto a súa muller, tivo 2 fillos e unha filla, Delio, María Jesús e Serafín. Hoxe conta con 2 netas e un bisneto. Lembra, como na súa lúa de mel, percorreron boa parte de Galicia en moto, chegando ata Oviedo. En 1981, traslada o negocio para a actual Avenida de Galicia, no baixo da casa onde hoxe está situado o edificio o que trasladaron o negocio ao seu emprazamento actual. Serafín foi moi activo na vida social e asociativa de Salceda. Así, foi secretario e tesoureiro do Caselas Fútbol Club durante 10 anos, nos que se converteu na alma máter do club. Ademais, foi secretario da Comunidade de Montes en Mancomún de Santa María de Salceda durante 4 anos, e membro da AMPA do Colexio Altamira 7 anos. A nosa alcaldesa, Verónica Tourón, ten a honra de entregar agasallo a Serafín. E, como non, turno tamén para Serafín, señor, cando vostede queira. Solo teño que agradecerlle ao pueblo de Salceda este homenaje que, bueno, non sei se o merezo ou non o merezo. Fixen todo o que puden polo pueblo,
tanto no fútbol como no centro cultural ou no colegio de Altamira, como na Asociación de Montes, pero, bueno, nadie me obligou, foi porque eu tiña esa voluntade de facelo. Así que, gracias a todos e a todas, ou a todas e a todos, xa digo, non merecía isto porque o fixen voluntariamente sin eso. É certo que perdín moito tempo, especialmente no fútbol, porque botei moitos anos ali como secretario e tesorero, pero, bueno, foi porque eu quixen, non foi máis nada. Así que, moitas gracias a todos. Ata nos chega de novo a música, neste caso de George Bizet, da man do quinteto de Vento da nosa banda de música cultural de Salceda. Será coa composición habanera da ópera Carmen. E toca agora, se les parece ben, nos retirámonos e cedemos agora o uso da palabra a nosa alcaldesa Verónica Tourón. Grazas. Bo día, corporación, exalcaldes, exalcaldesa, distinguidas e distinguidos de anos anteriores que hoxe tamén nos acompañan, colectivos veciñais, veciñas e veciños, tamén a todas as persoas que nos seguen dende as súas casas a través da retransmisión en directo. Benvidos e benvidas a esta praza do Concello, o mesmo lugar de sempre, pero nun contexto diferente. Un contexto que fai que hoxe queira comenzar lembrando a todas as persoas que nos deixaron por mor da pandemia da COVID-19. O meu respeto ás súas familias e o meu agradecemento a quen nos coida e nos protexe. Aínda neste escenario que nos toca vivir, non podíamos deixar de realizar este acto e homenaxear como salcedenses distinguidas e distinguido a Leonisia Pérez Álvarez, Adoración Besada Diz e Serafín Otero Sobrino. Eles son parte da nosa historia, da historia de Salceda, son a nosa xente. Un recoñecemento aprobado por toda a corporación,
Unha decisión unánime que nos enche de orgullo, porque é así, a través do diálogo e dos acordos, como debemos actuar. É o que espera de nosa veciñanza, das persoas que a representamos. Sempre buscamos neste acto unha conexión entre as persoas que salientamos. E este ano queremos que ese fío condutor sexa o seu espírito emprendedor, a contribución ao desenvolvemento de Salceda a través dos seus comercios locais. Nun ano como este, a súa historia de traballo, de dedicación, de loita por sair adiante, en épocas boas, pero tamén nas etapas máis difíciles, ten que ser un exemplo de esperanza para as persoas emprendedoras do noso concello. Hoxe, o noso comercio e a nosa hostelería están padecendo os efectos da pandemia, pero a mensaxe que queremos transmitir é que, xuntas e xuntos, pensando nas persoas, sairemos adiante, a igual que o fixeron durante tantos anos Leonisia, Adoración e Serafín. Eles, elas e el son a proba vivente de que todas as dificultades se poden superar, con espírito de sacrificio e superación, con esforzo, adicación, constancia, pero tamén co bo facer que debe caracterizar a todo profesional e coa capacidade de adaptarse aos cambios do entorno e aos novos hábitos e costumes. Pero neste acto non só queremos recoñecer as súas traxectorias profesionais, senón tamén as súas traxectorias persoais. As traxectorias persoais de dúas veciñas e un veciño de Salceda, a historia das súas vidas, que, como decía antes, forma parte da historia do noso pobo, de Salceda. Hoxe non me corresponde a min facer o percorrido polas súas traxectorias. Xa o fixeron ao longo deste acto antes, pero sí quero agradecer a Leonisia, Adoración e Serafín que me permitiran entrar nas súas vidas, que me permitisen, que me abrisen as súas portas e o seu corazón para compartir esas tardes de lembranzas, de feitos, de anécdotas, pero tamén de moitos soños. Foi un verdadeiro privilexio gozar da vosa compañía. Como alcaldesa, en nome de toda a corporación e da veciñanza que representamos, grazas por estar hoxe aquí, grazas por formar parte da historia de Salceda e parabéns a eles e a tantas outras persoas por facernos sentir afortunadas de vivir e compartir parte das súas vidas no noso pobo, en Salceda. O meu agradecemento, como decía antes Alex, o compañeiro de Cultura, a todas as persoas que permitiron esta semana de eventos e que permitiron que hoxe estemos aquí, que co seu traballo fixeron que hoxe poidamos compartir este acto. Disfrutade das festas, convivide con sentidiño nestas datas tan especiais para toda Salceda. E así chegamos ao final deste acto, esperando que fose do seu agrado, primeiro dos nosos protagonistas e das súas familias e acompañantes, de todos vostedes, veciños e veciñas, e de todos os que hoxe nos visitaron para acompañarnos. Moitas grazas de novo a elas e a él pola súa implicación no progreso xeral de Salceda de Caselas,
Grazas a todos vostedes, veciños e veciñas, por súa presenza, os seus aplausos e mostras de cariño. Despedímonos da mellor maneira posible, escoitando os acordes que hai xa máis de 100 anos o mestre Pascual Veiga propuxo o noso bardo Eduardo Pondal, o noso himno galego interpretado, unha vez máis, por este magnífico quinteto de vento da nosa banda de música cultural de Salceda. Moitas grazas, unha vez máis, pola súa presenza e colaboración. Continúen na nosa compañía en Salceda de Caselas. Sigan a gozar desta mañá de celebración, de ledicia e encontros. Sempre con saúde, sexan felices e moi bons días.